sentir malestar, confrontar esa violencia que causa malestar, verse contradictorios no que un sinte co que ten normalizado e, por suposto, a educación pois permite reconstruirse e cambiar os modelos. Igual que eu creo que sí que a observación e a vivencia da violencia leva a reproducir violencia, creo que é posible mudar ese patrón, é reconstruirse. Simplemente apuntar a responsabilidade que temos o resto das institucións e da sociedade para precisamente actuar como sanadores deso, non? É dicir, porque a veces o problema non só é que pasen as cousas, sino que a xusticia non funcione, ou que non haxa xusticia ao rededor. Se estamos a falar de persoas e de entornos familiares que están nunhas situacións terribles de desigualdade, como pobreza, marginalidade, conflito, eso limita clarísimamente as posibilidades de pais e nais de exercer adecuadamente a crianza. E aí somos responsables todos os que formamos parte dos sistemas. E aí onde está a obligación de todos nós como sociedade de ter un efecto compensatorio. A ser pai e nai hai que axudar todos. A sociedade e o sistema administrativo ten a responsabilidade de compensar.